Non fai moitos anos se escoitaba algunha xente e dicía no, esta muller está na casa, vive do que traballa o marido, non? E, sin embargo, se unha muller traballaba fora da casa, mira, está seguido fora da casa, non coida os fillos e non coida o marido. É unha cuestión como se o marido o tivera que coidar a alguén, non? Si somos machistas, non o queremos ser, seguramente. Haberá algúns que sí que queiran selo, pero os que non queremos selo, seguramente con certos comentarios que facemos, ou simplemente co propio linguaxe. O propio linguaxe é machista, sempre. Ti sempre dis todos e todas, nunca dis todas e todos. Parece unha tontería, pero é certo que está aí. E gusto ou non guste, esta sigue sendo unha sociedade, hai que chamar así, machista. Baixo o meu punto de vista sigue sendo. Por iso que o chip temos que cambiálo. E deberíamos cambiálo. Penso que é algo que melloraría, pero que todos os ámbitos da sociedade, todos. Eu levo vivindo o empoderamento da muller desde que nacín. Claro, entón, miña nai é das de, si queren falar que falen, eu vou a ir igual. Moitas veces, sin querer, podemos incurrir en accións, en clichés que poden levar a xerar esta desigualdade. É dicir, cando estamos na nosa casa, cando chegamos a casa, no meu caso, son un traballador fora da casa, a miña muller tamén, temos 2 fillos, chegamos a casa e hai que facer as tarefas, pois ao mellor, bueno, te vou a ayudar a... Non, non é que lle teña que axudar a... As labouras da casa son labouras compartidas, son tarefas compartidas, do mesmo xeito que a educación dos fillos son tarefas compartidas, non? E non temos que meter baza, os 2. Chegar á casa, facer o que hai que facer, se hai nenos, e se hai que bañalos, e se hai que darlle cenar ou comer ou que sea, todo, pero sempre unidos, tanto un como o outro. O primeiro que deberíamos de facer os homes é unha profunda autocrítica. Ao fin e ao cabo, pois, os únicos responsables pois, de todas as vítimas, tanto de asesinatos como de violacións, como de acoso que se producen no mundo, pois, hacia as mulleres son provocadas polos homes. Fai que se che poña a pel de galiña, pois, pensar que a día de hoxe pois, non está garantizada a seguridade das mulleres neste país. A mellor contigo pois, na calle ou nunha taberna ou nun bar, falábanche moi ben, a persona era moi querida e todo, pero resulta que chegaba a casa e o único que facía chegaba a casa e pegaba a muller. A vista dos fillos, iso non tiña con unhas cuantas persoas. Entón, pois, casi como home o que sintes é un pouco de vergonza, un pouco de non entender como poden pasar estas cousas. Os homes de miña xeneración, é certo que nos seus días a educación que recibimos era totalmente machista. O que nos meteron na cabeza en tempos do chamado franquismo, eu vivino, non ten nada que ver co da hora. Era pau dereito e nada máis, tanto no exterior, tanto na educación, no colexio, no instituto, como nas casas, é certo, era o que se chama hoxe un machismo puro. Por moito que digamos que non somos machistas, todos somos, de algún ámbito, de alguna maneira, o traemos de atrás da nosa cultura e vai costar moito quitar ese machismo, ese micromachismo todavía, ese de un home, vale, en vez de pensar que todos somos iguales, que todos somos persoas indistintamente do xénero, cada un ten as súas habilidades, as súas forzas, o importante é poder desenrolalas, simplemente, pois, se unha muller ten máis forza física que min e pode facer unha actividade moito máis física que min, por que non a vai facer ela? E se eu teño pois, outros tipos de habilidades, por que non as vou a facer, ao mellor no ámbito doméstico tamén? Pois,
eu creo que vai ser moi difícil, o temos bastante arraigado na nosa cultura, pouco a pouco vaise vendo, pero ainda así costa moito. Mira, eu veño dun entorno rural. O meu pai era un obrero da construción, a miña nai traballaba na limpeza da Universidade de Santiago. Desde o ano 68, 69, eu empecé a facer labores na casa e según ibas medrando, ibas tendo máis responsabilidades, como ir á compra ou facer o adianto para o xantar. Pero nunca na nosa casa houve unha parte que era de mulleres e outra parte que era de homens, era todo compartido. A miña nai neso quería ter fillos autónomos. Recordo perfectamente que algúns dos meus veciños dali, da miña edad, cando eu tiña 12, 14 anos, pois, bueno, mofábanse algo daquelas labores que sabían que eu facía, que fregaba o cuarto de baño, ou que intentaba facer unha tortilla, ou un guiso, ou calquera cousa. E dicía, eso é traballo de mulleres, pero na nosa casa eso nunca se viu. Polo tanto, a nós non nos parecía raro. O home ten que tomar a actitude de unha actitude proactiva, de axudar o que nas tarefas domésticas. Axudar non é axudar, é coparticipar nas tarefas domésticas. Eu creo que hai unha parte de homes que non é que ideolóxicamente sexan machistas, pero no seu día a día pois non se aplica ou non se está aplicando con toda esa forza que merecería. Eu funciono totalmente ao revés nas clases e demais, sempre lle dou máis papel ás mulleres, tal, pero ainda así algunha vez sempre se che escapa. O sea, aí non é querendo, pero e iso ao mellor en xente como a min, ou digamos no eido da cultura, que se intenta traballar moito esas cousas, ainda así se nos escapan de vez en cando. Eu creo que é un traballo da xente nova, eu, por exemplo, intento facelo, e intentar eliminar ese tipo de cantigas que teñen algunha connotación machista ou que desprestixian a muller de alguna maneira. Ao revés, e eu creo que moita xente tamén o fai. Hai unha copla que utilizo moito que é arriba pandeiro roto, abaixo manta mollada, onde estean as mulleres, os homes non valen nada. Arriba pandeiro roto, abaixo manta mollada, onde estean as mulleres, os homes non valen nada, concha del alma. Entón, eu, por exemplo, fago o proceso contrario, elimino esas cantigas que falan mal das mulleres e collos que falan ben a nivel tradicional, digo. Despois, cando xa son coplas de creación propia, aí xa fas o que queres, e entón xa intentas tirar un pouco máis hacia a nova sociedade que temos que construir, claro. Cantade, mozas, cantade, que non vos pechen a boca. Cantade, mozas, cantade, e deixade ben clariño, ai, eso delas que mandades, eso delas que mandades, ai, ai, la lelo, ai, la lalo. Hai que darlle ese empoderamento á muller para que, pouco a pouco, pois empece tamén a tomar as súas propias decisións sin estar dependendo de outra persoa, sexa quen sexa. Entón, bueno, pois, pouco a pouco creo que se vai avanzando, pero todavía falta camiño por recorrer nese sentido. De aí que adquiran por a mí moitísimo máis valor que todas aquelas actividades pois, que as administracións públicas poidan facer co fin de poder organizar e de poder xuntar as mulleres do rural precisamente pois, para que poidan ter o seu espacio, poidan ter ou adicarse tempo a sí mismas e poidan empoderarse, non? Estamos aquí para que nos escoiten. Pois a ver, espelliño, quen é a máis positiva deste grupo? Eu. Digo positivo porque son positiva en todo, mirade que tipo. El que non le guste que non mire. Yo estoy feliz.
e soy moi feliz de ver a todo o mundo contentos e estou moi contenta de estar aquí con todo o mundo e hacer lo que me dan la gana. Así que espejito, espejito, si soy la más coqueta. E as mulleres do rural, desde logo, teñen un gran mérito. Teñen, e supoño que terán ao longo do tempo un gran mérito. Atópaste coas, como dixo, coas súas mulleres, non? Aquelas mulleres do rural que se encargan de todo, non? Eu que quero é que os homes que respeten un pouco máis ás mulleres. Espero que sea así. Que sea así. Obviamente o gran paso para que o problema de fondo se solucione temos que dar aos homes, non? E os homes da igual donde vivamos, non? Pero o importante é saber recoñecer tamén cando un ten errado, non? Cambiar. E para mí, volvo a insistir, é un problema fundamental de educación desde a casa, pero desde a casa e máis, desde os medios de comunicación, os xoguetes, os anuncios de coche, a publicidade. A hora de xogar nas casas, pois tamén penso que non debe haber xoguetes sexistas, vamos decirlo así, non sabes? Uns xoguetes só para nenos e uns xoguetes só para mulleres. Si permitimos que na casa prime a educación de sempre, as bases non van a cambiar nunca. Tócanos unha reeducación, hai cousas que non se poden soportar ou non se poden tolerar. A xente céntrase só nas escolas e seguramente isto parta máis da casa. E se conciencia desde nenos, no entorno familiar. É onde se empeza a concienciar e a formar, digamos, o que queremos ser de maiores. E sobre todo, eu digo desde a experiencia que eu teño aquí, hai que dar responsabilidades aos nenos desde que son pequenos, dependendo da súa capacidade. As cousas van cambiando, é certo que con respecto a fai anos ten cambiado moito a vida, é certo tamén que queda bastante que cambiar, pero non é menos certo que con respecto a fai 20 anos as cousas están moito mellor, e estou convencido que dentro de 20 anos, pero que moito antes, as cousas estarán mellor tamén. Para min, desde logo, para min, dame o mismo que a persona sea un home ou que sea unha muller. Merecen as mesmas oportunidades e, desde logo, teñen que telas. Non sería ben seguir moitos anos máis reivindicando isto. Tería que haber xa unha igualdade absoluta, sin máis. Pero é que eu non diría que somos todos iguales. Eu diría que realmente as que moven o mundo son as mulleres. Se nós todos, como a sociedade, homes e mulleres, non somos capaces de ver isto e de dar solución a este problema, pois sempre vamos permanecer sin ser capaces de mover un paso hacia adiante, non? Pero xa non vale só de pasiño a pasiño. Eu creo que xa hai que ir dando brincos. Brincos. Señor Bugallo, sabe que me conoce hai moitos anos, pero temos o centro como usted non o deixou. Non deixe de virnos a visitar, e máis de mandarnos cursos como estes gratuitos, Eso. Xa sabe. É algún máis. Bueno, xa, cursos como estes, señor. De pintura tamén. Aproveite que ten a cámara diante. O señor Bugallo vai me colar, e cando me vexa a corporación que ten agora, bueno, eso non o
Bueno, señor Begallo, estamos metendo nun apuro, pero tú xa sabes como é Esperanza, xa o sabes. Veña máis por aquí e mire máis por la araña, que tamén nos miramos por usted. Veña a visitar, que temos un recado para ele. Bueno, xa de vir. Ahora veña, aquí xunto de nós que os invitamos a tomar un chupito con rosquillas. Temos que falar con usted, temos ganas de velo. Veña, tan pronto poida. Pero para falar con alcalde peina, porque estou... Estou menos sentimentos, non se dá muito. Apaga iso. Si, apago. O alcalde tamén temos moito que dicir, que xa lle fomos tocar a pandereta nas outras eleccións. No outro régimen que tuvo el, xa lle fomos tocar a pandereta, así que xa levamos unha trayectoria. No, a Esteban, outros chamas. Esteban, non. Esteban era Bugallo. O Bugallo. Foi a isto, o día da sardiñada. Sí, que fomos. Deronme as sardiñas gratis, pero a taza tuvémola que pagar. Todo eso, Mira, pero esas fotos que están aí fora, que estamos bailando algunhas que nos